Ola e unha aperta a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Benvidos a unha nova emisión en directo do Bar Celeste, cando en Vigo, máis ou menos, son as 8 da tarde e noite, e aquí nos Estados Unidos ainda non trocamos a hora, así que aquí son máis ou menos as 2 da tarde, momento perfecto para comezar unha nova emisión en directo do Bar Celeste, na que poderemos celebrar por primeira vez nesta tempada en Liga unha vitoria do Real Club Celta de Vigo que, ademais, chega nun campo difícil como é o Sadar, en un partido que foi realmente sorprendente, con grandes altibaixos, cun Celta que conseguiu pescar cando prácticamente ninguén, eu alo menos non pensaba que así sería, pois tiña moita esperanza, ninguén tiña, eu non tiña moita esperanza de que o Celta puidese mesmo empatar, pero as cousas cambiaron na segunda metade, o Celta aproveitou todas as ocasións, Jude Glam marcou 2 goles, bueno, despois da vitoria fronte ao Nice na xornada entre semana europea, pois o Celta acada a primeira vitoria. Está por aí Dinky, todos os que esteades por aí, deixade comentarios, como sempre, no chat se queredes, e aquí entramos en conversa sobre este Osasuna 2, Real Club Celta de Vigo 3. Para falar deste partido, desta primeira vitoria do Celta en Liga, destes primeiros 3 puntos, que xa son agora 10, temos ao outro lado da liña en Vigo, preto do Estadio Municipal de Balaídos, o meu amigo é cofundador do bar, Fernando Rodríguez Estevez. Fernando, contento, supoño, ¿no? Muy contento. ¿Qué tal, Antón? Buenas tardes a ti y a todos los seguidores del Bar Celeste. Pues sí, cuando menos lo esperábamos, ahí llegó la victoria, que a veces, bueno, pues sabe mucho mejor, ¿no? Cuando uno menos lo espera. Y realmente es importante, más que por el juego, que evidentemente tiene que mejorar mucho por lo visto, sobre todo en la primera parte, pues por la confianza y que los jugadores sepan que también en Liga y no solo en Europa son capaces de ganar. Evidentemente, el estilo es muy claro, lo que quiere Claudio Giraldez. Poco se vio de ese estilo en Pamplona, pero hay una parte que va más allá del juego, que es la confianza y la creencia en la capacidad que tiene el equipo a nivel grupal y a nivel individual. Y a veces el hecho de creer en ti y creer que eres capaz de hacer algo, pues es mucho más importante que la forma de hacerlo. Entonces yo creo que este partido, más que por el juego, evidentemente, va a dar un empujón tremendo en cuanto a en cuanto a la capacidad del equipo de ganar. Sabíamos que en Europa podíamos ganar, pero en Liga teníamos un fantasma ahí, un obstáculo mental que nos impedía ganar, y este partido, aun habiéndolo jugado mal más de la mitad, creo que nos da eso, y eso puede ser muy importante, más allá del juego, que hay que mejorarlo, pero la fe que da este partido y la confianza que da este partido es clave, yo creo, para el futuro. Entonces, bueno, contento por eso, evidentemente, y porque, bueno, se relaja un poco el ambiente, los jugadores específicamente, y yo creo que a partir de ahora la cosa va a ir bastante más tranquila. Xunto a Fernando, temos tamén en Vigo profesor titular de Filoloxía inglesa na Universidade de Vigo, especialista en textos literarios ingleses, especialmente desa época anglosaxona e medieval. Ten publicado e segue a publicar moitas traduccións ao galego moi interesantes dese tipo de textos. É un celtista de pro e xa está aí preparado coa súa camisola do Celta. Non sei se é camisola, non, penso que non é camisola. Non é camisola, é chaqueta destas de... Como se chaman en inglés, anthem jackets, ¿no? A chaqueta de sair ao campo. A chaqueta de sair ao campo, porque sai ao campo aquí no Bar Celeste. Jorge Luis Bueno, que tal, Jorge? Que tal, como andades? Boas tardes, noites. E nada, estou, bueno, moi de acordo co que acaba de decir Fernando, non? Pensamos, creo que todos estamos de acordo en que no aspecto psicolóxico, no aspecto de moral, no aspecto de ánimo, penso que estamos todos de acordo en que estes dous partidos foron pues, un 10, no? Ainda que houve pues, diferencia no xogo entre o partido europeo e o partido de Liga, pero foi unha semana pues, chea de emocións, non somente por o partido europeo, por ese xogo que se fixo, por ese partido que non estivo nada mal, se lle engadimos pues, tamén a homenaxe, ¿no? a Iago Aspas, que xa contribuíu a
caldear e a preparar ese ambiente fantástico. Bueno, tivemos que sumar unha victoria que realmente ninguén, como decíades, esperaba que chegara neste partido. Pero, bueno, tantas veces en tantos partidos a todo agora xogamos maravillosamente ben e non fomos quen de gañar, cando menos empatar. E esta vez, pois, con un partido bastante malo en unha boa parte del, pois se conseguiu gañar, tamén, bueno, coa típica fortuna que noutros partidos pois non estivo do noso lado, neste partido pois especialmente en varios momentos del encontro, a fortuna foi realmente, bueno, foi un partido moi acelerado nos últimos intres, pero o resultado pois foi positivo e pensamos todos que o mellor, ¿no? Que quizáis ese resultado, esa carga de moral de ter dúas victorias seguidas, unha en Europa e unha na Liga, nos va a vir moi ben, como tamén recordaba Fernanda moitas veces, unha victoria, xa estamos 13º, co cal nestas alturas da Liga dá igual un poquinho falar na posición na que esteas cando hai un partido de diferencia prácticamente entre o 12º e o último. Entón, bueno, para a moral vai vir ben. Se temos en conta que o próximo rival vai ser o Levante e tamén pode ser un partido interesante de gañar ou de puntuar, pois podemos enlazar xa outra cousa, non? Sempre e cando pois, o Celta volte a ser un equipo de xogo recoñecible, que penso que non o fomos prácticamente ata o minuto 60-65 do partido en o Sadar. Temos un convidado máis que ainda non está por aquí, pero cando chegue xa o presentaremos. Por suposto, temos que falar dese 2-3 acadado do xeito que se acadou, deses primeiros 3 puntos en Liga, pero antes vos estabades no Estadio Municipal de Balaídos o xoves no comezo, bueno, e durante todo o partido fronte ao Nice. Eu emocioneime realmente na televisión con esa homenaxe a Iago Aspas. Temos que comezar falando diso, porque gustaríame saber sobre todo pois que sentistes, que pensades desa homenaxe que o clube lle tributou o de Moaña como un dos xogadores máis importantes da historia do Celta. Pois comezamos con Jorge. Pois a verdade é que foi un deses momentos que eu penso que co paso do tempo e co correr dos anos, pois a xente nova que estaba ali, os rapaces sobre todo, pois lembrarán con emoción, non? Vai ser un deses momentos de eu estiven naquel partido de Europa onde Iago Aspas marcou aquel gol espectacular no minuto 1, eu estiven presente naquela homenaxe fantástica ao final do partido, non? Penso que foi moi importante, non? Moi sentida. Penso que tamén ninguén o esperaba que o clube fixera algo tan ben feito, sinceramente. Todo o mundo estábamos pois dubidando, non? De que tipo de homenaxe se podía facer, pero penso que aproveitaron moi ben o feito de non ter a bancada de gol, ese despexe, non? Pois permitiu que cunha boa noite en un fondo negro estupendo, pois os drones poderan facer algo que estivo francamente ben. Foi unha mistura, pois, bueno, de cousas boas, ben feitas. Penso que bueno, este aroma, el mesmo o dixo, ¿no? Que non era, tiña o aroma de despedida, pero, bueno, el mesmo se encargou de decir que aínda pois tiña 6-7 meses de contrato de partidos por facer, pero penso que todo o mundo, o run desta semana, o ruxe desta semana foi esa, ¿no? De a ver que vai pasar co futuro, que todo o mundo sinte, ¿no? Que xa está moi cercana a súa finalización, pero a homenaxe estivo francamente ben e realmente non se foi pois case ninguén do estadio, todo o mundo se quedou e foi un deses días que saímos casi pois ás 11:30, 12 menos cuarto da noite e disfrutamos moi ben, a xente emocionouse e saiu todo bastante, non houve ningún fallo técnico, todo funcionou perfectamente e a verdade é que estivo moi ben, moi merecido e un bo resultado realmente. Impresións, Fernando, sobre esa homenaxe a Iago Aspas en primeira persoa, que ti estiveches ali. Además, la noche acompañó, hablaba algunos de posibles lluvias el jueves, en absoluto, fue un día realmente
seco de principio a fin y la noche pues dio lugar a que pudiésemos disfrutar de un espectáculo espectacular, o sea, bestial de drones que yo sigo pensando que es una maravilla lo que pueden hacer los drones hoy en día, las figuras que pueden hacer, porque son unas figuras con mucho detalle. O sea, realmente me gustaría saber el proceso interno de cómo se hace eso, porque me parece de un mérito tremendo, ¿no? El propio trofeo de la Copa de la UEFA, el dibujo de Yago, el micrófono, o sea, el movimiento de... Os efectos de movimento, ¿no? Cando llegaba a pelota, o sea, realmente foi unha cosa moi dinámica pensar que está feito con luces no ar que se moven pues controladas cunha programación, realmente tamén me quedaron ganas de saber ata onde se pode chegar, ¿no? Con ese diseño. Y la boca, ¿no? Hablando, en fin, es todo muy... La verdad es que impresionante y evidentemente sí, yo sí que me emocioné, además viendo allí a Yago con la familia y bueno, recordando un poco la trayectoria, ¿no? Que realmente es impresionante y que bueno, que quizás si no es este año, el siguiente, pues parece que llegará a su fin. Y bueno, pues evidentemente es una historia que todavía va a escribir Yago. De hecho, la escribió este domingo con ese pase a Pablo Durán, o sea que sigue escribiendo historia y sigue dando muchísimo, bueno, pues valor al club y al equipo que sigue dependiendo de él, ¿no? Aunque a veces pues vemos que podemos ganar sin él, pero este domingo otra vez, sin ir más lejos, volvió a ser clave con ese pase y solo jugando un rato, o sea que realmente pues sigue siendo realmente una fuente inagotable de recursos, ¿no? Así que, bueno, pues enhorabuena y también por la madurez que alcanzó dentro y fuera del campo, Yago, ¿no? Muy diferente al jugador que se fue a Inglaterra ya hace algunos años y que cuando volvió, y lo tengo que reconocer porque realmente así fue, yo no tenía todas conmigo y yo pensaba que el Celta podía perder más que ganar con ese retorno por las situaciones que habían provocado Yago Aspas a veces en el campo y al final pues el tiempo me ha quitado la razón y me alegro, ¿no? De que Yago haya madurado dentro y fuera del campo, o sea que también fue un crecimiento de él, aunque quizá tardío, pero me alegro de que hayamos sacado provecho de ese jugador y de esa persona. Pues sí, foi realmente emocionante e ademais todo se iba a pedir de boca realmente porque golazo de Iago Aspas pasou 1 minuto e medio máis ou menos antes de comezar o partido fronte ao Nice, despois no partido de onte que é o que realmente imos comentar no programa de hoxe pois, bueno, de onte non, do domingo que o que imos comentar no programa de hoxe, pois Iago Aspas tamén foi definitorio grazas a esa visión de xogo que realmente só ten el. Bueno, claro, eu evidentemente estiven moi contento coa vitoria fronte ao Nice, pero eu pensaba, bueno, gañar en Europa está ben, pero hai que gañar na Liga tamén, porque senón as cousas complícanse. Teño que dicirvos, dixen yo ao meu pai, a Antonio, porque falei con el no descanso, el non a estar aquí hoxe porque non viu o partido sendo un partido fora da casa, pois eu estaba bastante anoxado co xogo do equipo, estaba bastante anoxado coa imaxe do Celta na primeira metade e despois dese 0-1 e despois a remontada parcial do Osasuna, ese 2-1, pois eu no descanso tiña moi poucas esperanzas de que o Celta puidese mesmo empatar o partido. Jorge, Fernando, un partido surrealista por tomar un tema das artes para aplicalo ao fútbol. Tedes algún xeito de explicar que é o que ocorreu sobre o céspede do Sadar o domingo pola tarde noite? Pois é complicado, realmente, porque penso que sobre todo o que acabas de decir, ¿no? Na primeira metade, xa eu penso que coa alineación de partida, pues, bueno, tamén é unha alineación sorpresa, ¿no? Sorprendeu, pues, a alineación con algúns nomes, pues, que non xogaban hacía tempo, ¿no? Como foi o caso de Aidú, aínda que non foi, na miña opinión, dos peores do equipo. Penso que todo contrario. Si estiveran outros xogadores pois bastante peores, ¿no? Penso que Manu Fernández non deu outro día
a talla no partido. É certo, pois, bueno, que o non poder contar con Starfelt, pois eso complicaba un pouco a defensa coa pelota parada, que é unha cousa que o Osasuna pois sabe facer bastante ben. E realmente os primeiros, 20 minutos, 26, foi un paseo, un ataque continuo de Osasuna, ¿no? Que castigou pois a nosa área con moitos centros, ¿no? Realmente, ao final do partido, pois, bueno, Eudú foi un central fiable, ¿no? Ou quizáis. Pero, bueno, esa primeira parte, pois, tivemos que facer todos un exercicio importante, ¿no? De imaginación forte para recoñecer ao Celta que se ben non tiña gañado partidos, si fixo outro xogo de outra maneira, non? E o único que sacamos realmente en claro foi pois ese estupendo pase de Borja Iglesias que Yudulá enganchou para facer o seu primeiro gol realmente nunha xugada espectacular, pero pouco máis houbo neses minutos e realmente pois xa moi cedo chegaron os dous goles, non? De Osasuna cun penalti pois realmente deses absurdos, tontos que se cometen. Eu si penso que o primeiro pois é un penalti que se pode pitar perfectamente porque é unha xogada tonta, pero que se comete. Eu non teño tan claro a segunda. O segundo penalti de Eudú para mí non é penalti para nada, pero bueno, deixando eso aparte, ese 1-0 tampouco xerou ninguna outra cousa. E o ter xa, pois, o Osasuna ese 2-1 ao descanso, penso que outra vez voltamos a baixar a forma, o ánimo, e xa nun partido onde non fomos quen de facer nada en condicións, volvamos outra vez a eses minutos, non? Onde andamos pois como polos en cabeza sen saber que facer, e o descanso, pois quizáis foi importante para volver a asentar un pouco a cabeza de cara a saída, e esta vez sí que foi providencial pois os cambios que se fixeron, aínda que outra vez un pouco tarde, ¿no? Penso tamén que Giraldez tardou bastante en entender o que o partido demandaba, pero realmente acertou cos cambios, ¿no? Penso que evidentemente todos o que a xente coa que vin o partido comentábamos, ¿no? Que unha entrada de Mingueza sería providencial. E, de feito, así foi, ¿no? Cando entraron Mingueza, Sotelo e Abdelawi, pois, gañamos velocidade, gañamos profundidade, sobre todo Mingueza, pois, foi quen de colocar tamén vos pases, ¿no? Chegou ese gol tamén de 2-2, e a partir de aí eu penso que o Celta, pois, mudou un pouco o xogo, o plantexamento, empezaron a encontrar espazos, empezaron a poder mover a pelota bastante ben, e, claro, xa a entrada de Aspas pois foi definitiva. Eu penso que todo o mundo gritamos un oh, ¿no? Ante ese pase fantástico, ¿no? Segue ser un xogador que ninguén como a él ve eses ocos. Quizáis neste ano Borja e Mingueza son capaces de ver esas xogadas, pero realmente o espacio perfecto, pois é algo que realmente o 80% do gol é a visión de xogo, non? E logo, pois, Pablo foi quen de contener esa carreira, de tomar, así como outras veces sempre lle criticamos que na última decisión pois é equivocada e nunca se consigue marcar, esta vez tomou as decisións correctas en todo momento e se marcou pois ese 2-3 que aínda sen merecemento, porque penso que en canto a nivel de xogo pois foi un partido bastante pobre, así como outras veces o merecemos e non gañamos. Isto son as cousas, como todos sabemos, do fútbol. Esta vez pois non se merecía, pero se acadou e penso que, bueno, moralmente vai ser importante. Pero houbo moito descontrol e hai moitas cousas que seguir axustando de cara aos seguintes partidos, non? Fernando. Bueno, es verdad que el Osasuna, la verdad es que en general lo jugó mucho mejor y es un equipo que suele tener bastantes claras las ideas y suele hacer un juego muy directo, pero muy, muy claro. Juegan casi de memoria y el Celta realmente pues sobrevivió milagrosamente, digamos, a esa forma de jugar. La alineación es verdad que sorprende. A mí me encanta. Para mí la mejor noticia es que Eudú haya sido titular. Es verdad que no fue su mejor partido,
pero toda recuperación empieza por un primer partido, jugándolo completo, además, 90 minutos o los 95 que duró el encuentro, y aún sin ser una actuación brillante, evidentemente, aún hay gente que critica esa actuación, yo creo que es un primer paso enorme para poder volver a ver a la Aidú, si no el 100% de lo que vimos años atrás, por lo menos ver una versión muy, muy parecida, ¿no? Y yo creo que el primer paso no tiene por qué ser perfecto, lo normal es que no sea perfecto, pero lo importante es que jugó todo el partido. Entonces, es una base para que vuelva a sentirse tranquilo, se olvide de la lesión y al final se suelte y todavía podamos ver una mejor versión de Aidú. Pero para mí, este jugador que me gusta desde que llegó a Vigo, además, yo estoy a favor de Aidú desde que pisó este club, pues ahora todavía me alegro mucho más, ¿no? De que haya superado esa lesión y de que ahora haya tenido esta oportunidad que seguramente en Copa, si no hay nada raro, vuelva a repetir, ¿no? Entonces, esa para mí fue la primera gran noticia de este partido. Luego, evidentemente, pues lo que decía Jorge, ¿no? Evidentemente la primera parte es de los Osasuna completamente. El Celta pues hace lo que puede, resiste. Y bueno, en la segunda tenemos la gran suerte de ese fallo de penalti de Budimir. Realmente es increíble que hayamos tenido esa suerte, pero bueno, lo decía antes Jorge, otros partidos que merecemos más, pues aquí mira, el destino nos dio esa oportunidad y Budimir quiso hacer ese penalti a Lopanenka y no hizo el penalti a Lopanenka ni mucho menos, lo hizo fatal, ni a Lopanenka ni de manera normal, ¿no? Entonces, bueno, pues ahí tuvimos esa suerte, ¿no? Que a veces se te cruza el camino a favor y luego vino esa jugada que comentaba antes Jorge, que evidentemente el pase de Aspas es tremendo, pero luego yo creo que Durán lo mejora porque es un pase, realmente no es demasiado directo a portería, pero Durán hace por ir hacia adentro en lugar de escorarse. Y yo creo que es importante esa velocidad que le mete Durán al balón, porque el hecho de meterse hacia adentro todavía mejora la ocasión, ¿no? Algún jugador a lo mejor podría haber sido a la banda y perder ya posibilidad de gol, pero es que Durán con su rapidez se mete hacia adentro, mejora todavía ese pase que ya era bueno y luego la pica de una manera tremenda, ¿no? Que realmente es muy, muy buena. Y hablando de goles, no me quiero olvidar que fue en la primera parte el gol de Jutgla, ¿no? O sea, el primer gol de Jutgla, si lo mete otro jugador, pues que yo qué sé, Mbappé, cualquier jugador top, estamos viéndolo las 24 horas todos los días durante una semana. Es un golazo, o sea, realmente además desde detrás de Jutgla, si tú ves la cámara desde atrás, ves que el balón primero va a ir por fuera y luego coge una parábola y va adentro, o sea, es perfecto. Sí, é o único xeito de marcar ese gol, Fernando. Se non o tira así, non marca nunca ese gol, imposible. Claro, perfectamente, escondendo ademais a súa intención ata o derradeiro segundo. Foi impresionante golazo, un golazo que dirían os mexicanos. Es un golazo y además es curioso que leí algunas críticas al portero de los Osasuna por parte de algún aficionado del equipo navarro diciendo que había cantado. Bueno, es que es un gol imparable y yo creo que aquí es mucho más mérito de Jutgla que de mérito del portero. Y luego Jutgla vemos en la celebración que ya estaba el hombre pues desesperado por marcar y vemos que casi se emociona y me alegra porque, bueno, además de Aidú, la noticia es que Jutgla se destapa, digamos, y el trabajo que hace casi todos los partidos, menos alguno que otro que pudo ser un medio borrón, pues ahí tiene el premio de los 2 goles. Por cierto, gol del Celta, balón parado de un córner, que yo todavía me froto los ojos y no me creo que hayamos metido ese gol de córner. Prácticamente na liña de gol, que tamén. Sí. Entonces, non de cabeza, pero bueno, sí que conta como gol. De cabeza xa pedir moito, penso que xa pedir moito. Claro, entonces pasaron una serie de cosas en este partido que me parecen claves para el futuro. Aidú, Jutgla, meter un gol a balón parado. Lo que yo decía al principio, es decir, evidentemente hay que mejorar mucho ese juego, pero esos momentos clave que sucedieron en este partido yo creo que tienen que empujar al Celta para el resto de la temporada. Aparte, se viu bastante ben, ¿no? esa confianza, porque a xente decía que, bueno, que o segundo gol pues podía ser máis sinxelo, pero, bueno, é un deses goles onde o xogador ten que estar aí. Claro, realmente aí tamén se ve un delanteiro ben colocado, ben posicionado para, vale, que empuxar a bola, sí, pero se non estás aí vendo o xogo, non podes facer. E despois de iso, tivo outra xogada magnífica que fixo os recortes e un disparo fantástico que casi marcou un hat-trick, foi unha mágoa, pero aí se ve tamén como se colle confianza, é un xogador que nos pode dar
bastantes alegrías no campo. Bueno, ¿no? esa xogada de que falas dos recortes, Jorge, deixa claro que colleu unha confianza impresionante. Totalmente. Porque Técnicamente non é un mal xogador. prácticamente todo. Despois dese primeiro gol estaba realmente coa emoción, coa intensidade correcta para mesmo facer ese hat-trick, como ti dice, como di Rubén tamén nos comentarios. Hace dos recortes que son tremendos, ¿no? Entonces, bueno, pues esa jugada, si hubiera entrado ya, hubiera sido pues la guinda. Pero de todas maneras, lo dicho, o sea, han pasado cosas muy puntuales en este partido que para el futuro del Celta son tremendas, ¿no? Pues eso, Edu, Jutgla, y evidentemente, pues bueno, pues también Pablo Durán, ¿no? Que estaba recibiendo alguna que otra crítica y que haya podido meter ese gol y de esa manera, pues a él le tiene que dar también bastante moral, ¿no? Entonces, yo creo que tamén podemos engadir, aínda que non sexa do partido, pero sí penso que é importante de cara a esa moral, non? Que no partido do Niza, e o falábamos, non? Ao rematar o partido, Brian Zaragoza fixo o seu mellor partido ata o de agora. Sí. Tamén demostrou que tamén ten cousas que decir e que tamén pode facer un xogo moi interesante, non? Entón, penso que é importante que todas esas pezas, ¿no? que ata o de agora pues, solamente a de Radu era que pues, tivo encaixe o 100% dende o principio, pero todas as pezas, ¿no? que sabemos que temos, que sabemos que poden aportar moito, se empezan a encaixar todas, podemos pues, facer cousas cando menos interesantes e non estar tan apurados, ¿no? de cara ao remate da tempada, ¿no? O que pasa é que a todo agora pues, non están saindo e de feito non saía ninguna en ningún momento, ¿no? Agora a cousa é intentar ver se o deseño pues, vai encaixando e con esa moral que se colle pues, facer cousas que sexan interesantes cando non somente de resultados, sino tamén de xogo e de pues, disfrutar un pouco no campo, ¿no? Sí, es verdad que Brian se destapó Brian contra el Niza. Es verdad que en Pamplona no sé si fue por cansancio o por qué. Que parece que non ten continuidade, ¿no? Niza contra o Niza. Sí, eso que foi tamén un cansanzo, ¿no? Como en Osasuna, pues contra Osasuna non estaba. También el escenario, bueno, el Osasuna lo conoce y yo me imagino que habrán hecho un plan para que no destacara tanto, ¿no? Pero bueno, también tiene mérito jugar 2 días después o 3 días después y ser titular y aguantar, creo que 70 minutos o bastantes minutos. Bueno, algo intentó, pero evidentemente no fue el partido que tuvo contra el Niza, ¿no? Entonces, bueno, por terminar, pues lo dicho, una pizca de suerte, es verdad, con ese penalti errado de Budimir, pero bueno, también pasaron cosas que yo creo que un poco el destino y el fútbol le debía al Celta por lo que había hecho hasta la jornada 9 y bueno, aquí se dieron. Evidentemente hay que mejorar ese juego y darle una vuelta y bueno, pues ser un poquito más, no perder tanto la esencia, ¿no? Que decía antes hay un oyente, ¿no? Que el Celta perdió como su esencia o el espíritu del juego. Eso Giraldez evidentemente no lo va a permitir, pero bueno, aquí no salió exactamente como queríamos, pero lo dicho, creo que seguirá habiendo partidos que merecemos más y no conseguimos y al revés, con lo cual aquí un poco la clave es, pues bueno, en este caso darnos un poquito de aire y saber que el estilo es innegociable, pero bueno, que no siempre se puede ganar con ese estilo. Lo importante es que hay un patrón de juego y hay una cosa, y ya termino, que es la unión, y esto lo decía Claudio en la rueda de prensa posterior. No, sí. La unión de todos, sean de aquí o sean de fuera, que hay en el vestuario, está muy, muy bien. Y él contribuye a eso con las rotaciones, que muchas veces se le critica por rotar tanto, pero bueno, las rotaciones al final hace que el otro día dijo 27 o 28 que han participado, pues estén ahí remando hacia la misma causa, con lo cual yo creo que también eso es importante. Es un trabajo que da sus frutos a largo plazo, ¿no? El de Claudio Giraldez, ¿no? Sobre todo ahora, que parecía que no iba a llegar nunca la victoria. Entonces, bueno, esa unión yo creo que es fundamental dentro del vestuario. Hay un vestuario muy, muy sano, lo que no pueden decir otros clubes top de la liga. Dende o sur de Suecia achégase hoxe o Bar Celeste. Estivo connosco xusto despois do partido nunha conversa comigo duns 40-45 minutos, volta aquí a emisión semanal do Bar Celeste o noso amigo Joaquín Avellán, el Cumbias. ¿Qué tal, Joaquín? ¿Cómo vai todo? ¿Cómo estamos? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Pues sí, esto como Celta, xogamos xoves, xogamos sábado. Aquí
Temos rotacións, por sorte, pero bueno, temos que xogar, temos que dar a cara cada poucos días. Pois, xa que entras por aquí, Joaquín, hai unha pregunta pois, para todos vos, realmente, de Rubén Lomba, que di los goles que recibimos es por desconexión e despistes colectivos. Estáis de acuerdo? Eu, para comenzar a respostar esa pregunta, eu diría que sí, pero tamén hai que dicir que Osasuna atacou ata que finalmente pois conseguiu marcar eses 2 goles na primeira metade, estando nunha situación difícil de estar atacando e despois recibir un gol que non agardaba. Pero que pensades vos desta idea de Rubén? Eu o que podo decir é que os fans do Osasuna dirán o mesmo. Dirán exactamente o mesmo. Sí, claro. Claro, que ao final, claro, o fútbol tamén son erros, son xogadas, son decisións, fixemos un erro groseiro no primeiro penalti, pero que claro, pensemos tamén nos goles que marcamos nos Osasuna. O primeiro, unha descarga de Borja Iglesias, bueno, un pase en profundidade que está completamente solo Jutgla. O segundo gol, que remata Jutgla a 30 centímetros da liña de gol. O terceiro, que queda Pablo Durán totalmente libre de marca. O fútbol é erros tamén. Sobre todo cando non tes os 11 dos 100 mellores xogadores do mundo ali. Claro. Pero en el primer gol, Jutgla tiene que recorrer todos esos metros, ya no creo que sea tan mérito del... Sí, no, claro. O sea, é un balance entre mérito e tamén Budimir ten que facer ese remate acrobático no gol do córner. É unha balance entre erros duns e habilidade doutros. Home, Jutgla, que cando marca un gol que parece Jutgla Nazario, cunha definición, vamos, exquisita aí de volea fora de área, tamén xogamos nós, ¿no? Pero mesmo con Budimir fai un remate así moi extraño, pero que vai con toda a intención e un golazo tamén. Sí, aí o único que se lle pode decir é que se de logo ves a xogada repetida porque ti ves que Radu está colocado moi ben, que de repente algo pasa, o balón como que bota, no pica un pouco diante, entón, bueno, vai para un sitio onde non se esperaba, pero a verdade é que é así, quero dicir, realmente penso que a base do fútbol é esa, non? Facer un diseño que consigas forzar pois non solamente o teu xogo, senón que ese xogo sorprende o teu rival e lle collas pois, en unha mala posición, porque sexes máis rápido, porque xogues mellor, por calquera cousa desas, non? Entón, claro, é unha xogada entre erros, os típicos erros non forzados, non? Que se chaman noutros deportes, pero intentar pois facer iso, non? Xa sexa por velocidade, por calidade nun tiro, pero bueno, é xogar un pouco así, non? Penso que noutros partidos fixemos errores bastante máis groseiros. Regalamos goles que sí son erros pues, o ben defensivos o ben de que non colles unha marca o que se te escapa alguén porque é máis veloz que ti pero ti porque non estás ben colocado. Neste partido en concreto pues non é, digamos, un partido onde ti digas vale, ¿no? Realmente son goles de erros graves, ¿no? Penso que son... O penalti único, ¿no? Sí, o penalti único. Penso que ese é o típico penalti que te podes aforrar como xogador, que é verdade que ás veces cometemos algunhas cousas nesta tempada de error dese tipo que un xogador profesional pues ten que controlar un pouquiño, non? Pero bueno, este partido foi tanto por unha banda como pola outra, e así que concordo contigo, non? Sí, ademais, xa que falabades de erros, pois para min, por exemplo, o penalti que fai Manu é prácticamente semellante en erro o penalti que fai o Valladolid para que o Deportivo da Coruña empate o partido no último minuto, non? Un penalti totalmente innecesario, non era que o xogador de Osasuna ia rematar, non estaba realmente a evitar algún gol, senón a facilitar que Osasuna, que estaba por debaixo no marcador, pois empatase o partido. Hai un comentario aquí de, a ver se o atopo, de Azrael, que di, si Budimir no falla el penalti, estamos aquí todos llorando. Bueno, hai momentos chave deste partido, evidentemente, o gol do Celta cando peor estaba a xogar, ese 0-1, despois o 2-1 xusto antes de chegar ao descanso, despois conseguir ese 2-2 que prácticamente saiu de ningures,
e o de Budimir, pois evidentemente ese penalti ao Panenka que xa Fernando comentou anteriormente, pero realmente eu teño que dicir que Osasuna non tería esa oportunidade de lanzar ese penalti se o árbitro tivese sido e o VAR tivesen sido xustos. A min non me gustou en absoluto a actuación deste árbitro Hernández Hernández, porque realmente penso que o VAR na Liga Española está a utilizarse terriblemente mal. Dicímolo moitas veces, pero neste caso, un pode criticar a Edu, non tes que tirarte na área porque é perigoso e tal e cual, pero ao final do día, como se di en inglés, non hai penalti. Para mí non hai penalti. Entón, para que serve o VAR se non é para revisar accións que non son evidentemente penalti. O árbitro ten que ter a oportunidade de ver esas xogadas e ver se o árbitro se trabuca ou non se trabuca. Haberá quen diga, como din algúns por redes sociais, que sí que é penalti, que o árbitro acertou, pero eu penso que a meirande parte da xente do celtismo estaría de acordo conmigo cando digo que ese penalti non é penalti, pero máis aló diso a utilización do VAR. A lo menos hai que ver esas xogadas. Dirán, no, pero que non é unha xogada evidente de erro do árbitro. Bueno, como se pode calibrar iso? Cantos newtons de error ten que haber para que vayan Sí, a mí realmente que me parece tremendo porque, a ver, xa dende o comezo da súa instalación, non? Xa houve moita xente que decía, bueno, é que iso vai ser quitar pois unha salsa ao fútbol, porque o fútbol tamén é eso, que os árbitros erren, acerten, tal e cual. Pero claro, realmente temos unha tecnoloxía por la que levábamos moitos anos clamando e que está aí e que se pode utilizar moi ben, como se usa moi ben en termos xerais, porque evidente tamén son notorias algunhas cagadas que se cometen na Premier, que é a que eu máis coñezo tamén, ademais da Liga Española, pero, bueno, en termos xerais parece que hai unha idea de que é unha tecnoloxía, unha ferramenta que podemos utilizar sempre que sexa preciso, e non cando haya unha listaxe de cousas de cando se pode usar e cando non, non? E penso que aquí todos aqueles que decían que o importante era pois tamén darlle esa salsa ao fútbol e que o árbitro se equivoque, o que están a facer é precisamente iso, non? Darlle salsa cos temas de cando entra e cando non. Eso é volver a replicar a picaresca do mal arbitraxe nesta liga usando o VAR, non? Porque tamén ti podes, como non temos, digamos, acceso aínda, pois te imagina que nesa xogada concreta que se tira Edu, pois el faga unha consulta e dende o VAR lle digan non, é penalti clarísimo, non é falta consultalo. Pois xa está, non tes que facer máis. Aínda que eu penso que un erro, tan erro, como poda ser pois outros penaltis que se pitaron e logo non se pitaron, que todos vimos nesta xornada, non? Eu penso que tiña que entrar sempre que fose preciso, que non hai que depender de a opinión, das sensacións do primeiro arbitraxe. Se ti pillas algo que non é correcto, non pasa nada por decir, ve a revisalo, non é así, é desta forma, e non pasa nada, non? Porque tamén estamos metendo 8 e 9 minutos de engadido ao final cando pasan cousas. Non é un tema de decir, non, é que se perde tempo. Non, coa norma na man, ha habido partidos que tiveron 11, 12 minutos de engadido. Pois ti engado o que queiras. Pero se hai unha tecnoloxía, hai que aplicala. Pero o que eu penso é que realmente o que non se quere é aplicar a tecnoloxía. Eso unido a que o nivel de arbitraxe cada día é peor, a tecnoloxía o que está pois nas mans de xente que non quere aplicala ou quere aplicala pois solamente cando lle interesa, non? É que, Jorge, se a tese non a aplicas, faz a arbitraxe inda peor. Correcto. Porque é máis evidente aínda que non estás a facer o teu traballo ben. Sí. Pero, bueno, tamén outro día penso que no partido do Niza o árbitro era o seu primeiro partido internacional que arbitraba e tamén cometeu moitísimos erros, non? É a primeira vez que eu vexo así un árbitro
por así decir, nun partido internacional, facer erros constantes, porque de feito penso que tiña que ter expulsado a outro xogador. Falamos outro día. Sí, sí. Porque, claro, E despois señala saque do Curruncho e remata o partido antes de partido, un que desastre. é, bueno, tremendo, ¿no? E sabedes por que o pitou? Porque estivo Aspas aí picando pedra. Sí. Claro. Claro, pero que é o mellor. Foi moi claro, ¿no? Pero sí, realmente o tema do VAR é un tema que non imos arranxar ata que non se arranxe o estamento arbitral en xeral, ¿no? Pero outro día podo ter condicionado o partido dunha forma grave, como ten pasado outras veces, ¿no? Que hai cousas que se poden consultar e non se consultan, e non se fan, e algo pues estrambótico. É que eu penso que do mesmo xeito que se revisan todos os goles, deberían revisarse os penaltis, pero por parte do árbitro, que o árbitro poida ver a xogada, porque a final é o árbitro que pitou o penalti, non é o árbitro que está no VAR a ver o penalti, a ver se tiña razón ou non. A min como árbitro gustaríame ver a xogada eu, inda que me levase un minuto ou 90 segundos facelo para ver se realmente acertei ou non acertei, non? En este caso é en contra do Celta, como di Víctor por aí nos comentarios, semella que moi doado pitar penalti en contra do Celta, pero en xeral os árbitros trabúcanse con moitísimos equipos, agasos que xa coñecemos, pero isto é porque non están a facer ben o seu traballo, xa está, e a tecnoloxía debería estar aí para mellorar ese traballo, do mesmo xeito que a tecnoloxía mellora o traballo pois nos deportes estadounidenses nos que se revisa prácticamente todo. Totalmente. Yo creo que no es penalti, es decir, Eidú primero no hace una entrada peligrosa, barre con el cuerpo, toca el balón y luego evidentemente no se puede parar, pero no hay intención, por supuesto que no hay, y luego que no hay ningún daño al delantero, o sea, el delantero se cae, pues bueno, un poco por inercia, pero vamos, no hay nada, y realmente un penalti hay que revisarlo bien, porque es una decisión que supone casi un gol, aunque no está en esta ocasión, pero evidentemente es un penalti que se pita casi de forma habitual como jugada típica de barrido, y yo creo que hay que analizar, hay barridos y barridos. Este barrido es pues con el cuerpo, no hay plancha, no hay ningún peligro y hay un balón por el medio, con lo cual yo creo que no es la clásica barrida que se pita muchas veces, donde el balón pues ya no está en el medio, ya no está en juego, ¿no? Sino que aquí realmente no es acción meritoria de penalti. Y luego el añadido, que en esta ocasión fue Jorge, de 7 minutos, que hablabas antes de los tiempos que se añaden. Normalmente no sé por qué, pero cuando ganamos siempre añaden 7 minutos o más. Es terrible. O más. Siempre igual. Sí. Pero que así, pasou o mesmo, de que pitaron o final cun córner. Sí. Pero neste caso pitou o final antes de sinalar o córner, que esa é a cuestión, non? É máis lógico, claro. Se ti sinalas o córner, pois tens que deixar que se tire, se non pois pita antes de sinalar o córner, iso sería o lógico. Aí sí que non se traduca o árbitro. A diferencia importante, non? Decía alguén tamén, creo que era Víctor LV, ¿no? Que decía que o árbitro pues ten unha cuestión de ego e que é moi complicado que se bote cara atrás se non lle avisan desde arriba, pero claro, que falamos diso, é que agora hai unha tecnoloxía dende arriba que di, oye, mira, que te podes equivocar, ¿no? Como pasou pues no penalti do que todo o mundo falou esta semana, ¿no? Realmente eso, sin unha tecnoloxía que podamos ver a repetición desa imaxen, é que é xusto todo o contrario, é que estás asubiando unha patada de un xugador e resulta que o que dá a patada é o que se cae. Eso non o podes ver se non tes a imaxe diante. E con a imaxe diante, ainda houve moita xente que decía que non, pero que logo despois que outra perna, tal. Pero, bueno, son cousas que pasan neste país, non? Pero a tecnoloxía a temos, non? Entón, claro, se hai xente arriba que pode decir, mira, é complexo, podes achegarte e o mellor, pois, podes tomar outra decisión, ainda que te manteñas, non? Pero a idea de consultar un penalti que é dubidoso é algo que terían que facer de serie, e non soamente porque lle chaman. Eu creo que teño que decir que en directo pareceu penalti clarísimo. Cando vi por a tele, di, banda, onde vai Eidú? O sea, quero decir, na xogada, a velocidade tal, pum, parecía que... Pero logo, cando ves repetida, é cando te das conta de que non, non? Entón, eu supoño, por defender o meu ben amado colectivo arbitral, que foi penalti e tal, non sei que, está falando co do VAR. A ver, temos contacto ou non? Sí, hai un contacto aí coas costas, co cu, tal.
O sea, é contacto. Sí, veña, pois penalti. É o que din polo chat tamén, que é fácil pitar o penaltis, pois o Celta fora de casa tal, pois tampouco, pois bueno, un poquinho de contacto tal. ¿no? Temos que decir tamén que Aidú son xogadas de cara a cruz tal, xogouse, para mí non é penalti, pero bueno. Ao final, bueno, decían por ali, se Budimir marca o penalti, bueno, xa ese Jutglà marca un desas. Claro. Unha ocasión clara que tivo aí coa perna esquerda ou pasar o balón en vez de Borja Iglesias en lugar de xogarse o 1 contra 3. Son detalles, ao final, ao largo da tempada vanse equilibrando. Outro día palmamos 2 puntos contra Real, aguantando máis dunha hora con un home menos. Este partido en Pamplona, levámonos dun xeito que para moitos pois será injusto, pero é que é así. Ao longo de 38 jornadas, sí. Estou de acordo tamén co que di Víctor Eluve agora, ¿no? Se ese mesmo penalti é dun xogador e non temos que ir moi atrás, porque penso que foi, ahora mesmo non lembro se foi en Liga ou foi en Copa, aquel penalti clamoroso que lle fixeron a Williot, que deu exactamente igual, ¿no? E eso claramente con unha repetición ves perfectamente que era un penalti clamoroso, ¿no? Eu estou de acordo, ¿no? Que a tecnoloxía pues aplican cando queren, como queren, porque depende pues desa idea no global de que o estamento arbitral desta liga pues bastante lamentable. Eu entendería máis, Jorge, eu penso que os árbitros deberían ter a opción eles mesmos de pedir o VAR. Os propios árbitros. Sí, como se fai no baloncesto, como se fai no fútbol americano. Sí, eu que antes comentaba, ¿no? Que tiña que ser unha cousa de serie. Ti pitas un penalti e xa podes ter máis claro que Dios que non pasa nada por decir, vou non revisar outra vez, sabes? Porque ti mesmo podes equivocarte na rapidez do xogo, hai moitas pernas por diante, salvo que sexa pois, unha man destas tremenda clara que estea xusto diante, poucas veces o árbitro estará tan ben colocado como para ver o 100% de todo o que pasa. É unha cousa, no século XXI non poden ter o cuarto árbitro cunha tablet que vai ensinar o árbitro, que o árbitro non teña que desplazarse. Que entre no campo mesmo, que pode... Que veña, así, máis funcións para o cuarto árbitro, non? Vai correndo e coa tablet, tal. Sería un espectáculo. Se podemos facer esos bailes cos drones, eu penso que pode o cuarto árbitro ir perfectamente. E poñer un marketing tamén, revisión de bar McDonald's, tal. O bar brought to you by McDonald's, ¿no? Sí. O Nike ou algo así. Que non escoite Tebas, que estamos dando moitas ideas. Tebas aí pode ter un filón. Son boas ideas, O que non é tan boa idea é o que vexo aí escrito na pantalla de Joaquín, que di que volva a Bamba. Supoño que iso o escribiches no descanso do partido. Nin lembro xa cando escribíes. Que volva a Bamba. Bueno, aí, onde estará? Na MLS, non? No, parece... No. Parece que o que volve é Aidú, non? Sí, correcto. Que volva Aidú. Non? Penso que nos vai facer moita... Que imos precisar moito del. Quero dicir, unha boa versión de Aidú, aínda que non estea, como decía Antón antes, o 100%, con 3 competicións, penso que unha versión de Aidú o 70%, aínda que sexa, é importante. Eu penso que ainda o mellor Aidú neste esquema complicado, porque... Sí, tamén é certo, sí. Xoga en Chicago, Bamba. 6 goles na MLS. Bueno. Vale. Bueno, pois non. Sí. Antón, pero para que te temos ali? Non sabía. Non fixo o meu traballo de campo, ese é o problema. Temos que mandar a Fer ali a Chicago. É que Chicago está un pouco longe. No, yo para ver a Bamba non voy tan lejos, no. Lo siento, pero no. Non te moves de Brasil. Unha cidade que, mira que levo tempo nos Estados Unidos, ainda non fun a Chicago. Teño que cambiar iso, porque ademais non é que estea tampouco tan longe, unhas 6 horas de coche, máis ou menos, tampouco é tanto. Bueno, sí, é unha cidade así con... ¿no? Agora está máis tranquila que nos anos 20 do século pasado. No, nos anos 20 era como Chicago, the Darling Town, ¿no? A canción de Frank Sinatra, pero non, agora é máis tranquila e igual de fría, porque está aí o lago. O maior atracador de Chicago ahora mesmo será Bamba, ¿no? Puede ser. Díaz Rael, yo creo que jugando de esta manera no nos va a ir bien a la larga. E isto lévame a preguntarvos o que xa lle preguntei a Joaquín despois do partido, que vos coidades que Claudio Giraldez ten un plan B, porque a min dame a sensación de que máis ou menos
xoga cun esquema moi definido que non cambia e que só troca de cando en vez cando fai algúns cambios na segunda metade dos partidos, pero pensades, eu non vou dicirse sí ou si non, primeiro quero saber o que pensades vos. Ten plan B o adestrador do Celta? A ver, yo creo que no quiere jugar como se jugó la primera parte, él ya lo dijo. Quiere que se juegue, pues como hemos visto en general al Celta desde que cogió el timón. Puede tener un plan B, pero va a ser muy parecido al plan A. Entonces, evidentemente, él sabe que estos partidos lo normal es que los pierdas, ¿vale? Porque como hemos dicho, hemos tenido mucha suerte, pero no creo que tenga un plan B muy diferente al plan A. Evidentemente tiene que tener un plan B porque todos los entrenadores lo tienen, si no serían realmente no dignos de primera división, sino de otras categorías, pero el plan B será basado en la esencia del plan A, que es jugar como vemos en general que juega el Celta, ¿no? Evitando los balones largos, jugando, pues eso, sacando el balón jugado desde atrás y con la filosofía de Giraldez. Yo diría que puede tener un plan A y un plan A/1, si queremos llamarlo así, pero no creo que el plan tenga un plan B muy diferente al plan A. O sea, él ya lo dijo muchas veces que su idea es muy clara, con matices, que puede ir cambiándolo con matices, pero vamos, la idea y por lo que todos queremos a Claudio es por lo que llevamos viendo en general desde que cogió el equipo. Evidentemente tiene que tener herramientas para enfrentar a rivales de todo pelaje y que te pueden ir ahora, una frase que está muy de moda ahora, que realmente no sé por qué, pero se ha puesto de moda lo de jugar a pares. Le están preguntando mucho a Claudio. Claudio odi moito iso de jugar a pares. Sí, se lo pregunta mucho. Ahora es como un equipo que va hombre a hombre, ¿no? A marcar, entiendo. Entonces, claro, evidentemente tiene que saber adaptarse a esas situaciones y yo non os pares de Francia, non? Xogar a pares, pero non os pares de Francia. Claro. Y yo entiendo que él, pues evidentemente tiene que tener alternativas, pero lo que es el plan de juego y su idea, eso no lo va a cambiar radicalmente de un partido a otro, ¿no? No, eu penso que, como diste, no? Que o plan B é sinxelamente arranxar o que non sai ben do plan A, que é o que está a facer sempre, non? Esa lectura do partido de decir, pois fago isto, non vai ben, pois que podo mudar para arranxar o plan A, non? Pero penso que non hai máis plan B que intentar encaixar todo o que ten na súa idea de xogo, non? Eu penso que eso é o fundamental, non? Que o mellor este ano está tardando bastante en que eso encaixe, pero se agora empalmas outra vitoria en Levante cun resultado semellante, pois pouco a pouco a confianza no sistema e no resultado penso que vai estar aí, non? Pero claro, tamén como marcamos a confianza, porque confianza é solamente resultado, porque se a mí me preguntas, eu penso que outros partidos que empatamos, o Celta xugou bastante mellor, foi un fútbol máis efectivo que o partido no que temos a primeira vitoria. Entón, claro, con que nos quedamos, non? Somos resultadistas tipo Cholo Simeone ou somos xente que queremos gañar tamén xugando ben, non? Pues, ese é o plan. O tema é que, por exemplo, na Liga xa estamos moi vistos. Temos este plan, a xente sabe defendernos ben e vamos a continuar así. Sí. Eu quero lembrar a xente que, porque vexo moita preocupación, o complicado que é ser un equipo de media tabla na Liga. Quer decir, mirade o Girona, fai 2 anos, que estaba de segundo en decembro e o ano pasado estivo a piques de descender. Compaxinar 3 competicións é complicado, Se non tes un presuposto masivo como poden ter 4 ou 5 equipos da Liga. Non é unha planificación para os 3. No, pero é complicado, Hai 4 ou 5 equipos que teñen planificación para 3 competicións, Incluso non sei, un Rayo que está xogando en Europa tamén, non sei ata que punto, ten un plantel amplio tamén, pero non sei hasta que punto está preparado. Eu vexo os 3 grandes, o Athletic Club, que tamén baixando un pouco coas rotacións. É difícil. Polo que teño visto, polo menos nestes 2-3 partidos en Europa League, o primeiro non o conto moito, en Europa vamos a poder xogar mellor. Porque en Europa non parece mentira, non? Con tanto scouting e con tanto tal. Eu veía contra o Niza e contra o PAOK Iago Aspas xogando con metros. Sen presión.
con moitos metros, daban o balón a Iago Aspas, que é o mellor pelotero que tivemos en 103 anos de historia, e deixábanlle xogar a Iago Aspas. Bueno, que nos deixen xogar. Incluso a subida de Brian Zaragoza no centro, eu cando estaba subindo, eu mesmo pensaba, están deixando subir, está subindo, o sea, ten espacio para hacer eso. Sí, sí. Podía ter algo que ver con que estaban con menos, non? Tamén os franceses. Entón, bueno, aí tamén... No, a principio tamén, non. sí, Falamos bueno. do principio do partido. Digno principio, sí. Ese principio do partido, sí. Ata a expulsión tamén, sí, non nos tiñas tan estudiados. Eu creo que o fútbol de Giraldez pode sorprender en Europa. A ver, eu supoño que saen agora, quizáis non teñen demasiado tempo os equipos. O Niza, que estará máis pensando na Liga de Francia ou que sexa, tal, pues prepararía o partido con 3-4 cosas. Se temos un emparexamento en octavos de final, que o Gallá, octavos, cuartos, contra un equipo Nottingham Forest ou que se sabe, van nos estudar ben, saberán que o 10 non lle podes dar espazo, saberán que o chaval cativo que xoga pola esquerda que é moi rápido e que tampouco podes deixar que vaya a liña de fondo todo o rato. Pero bueno, é complicado xogar ben, conseguir puntos, administrar partidos cada 3 ou 4 días. Imos a ver. Eu estou moi contento de gañar este partido xa para unha liga, quero tranquilidade. Quero estar... Non podemos exixir repetir unha séptima ou unha sexta posición. Quero tranquilidade, quero ter certa marxe co descenso e que, bueno, que o Celta practique un fútbol máis ou menos recoñecible, co balón, e que encontrar as sensacións do ano pasado, pero é moi difícil porque bueno, estamos a moitas cousas e non temos en cuanto a calidade de sobra para xogar cada 4 ou 3 días. No. Claro, está claro que esa é a intención de todas estas, e ainda máis rotacións co ano pasado, é precisamente iso, pues, ter que aproveitar o que se ten para encarar os diferentes partidos o mellor posible, non? Cando un xoga, pois, xoves e domingo, pois, iso é preciso, non? Pero de todos os xeitos, é unha cousa que me parece interesante é como o Celta, en moitas fases do partido, insiste continuamente en sair co balón xogado dende atrás, que ás veces iso crea algúns perigos innecesarios, pero despois tamén o Celta xoga en moitas fases do partido moito a pelotazos arriba a ver se Borja pois pode ancorar o equipo e o balón e atopar espazos de algún xeito. Dicir, Radu abusou desa posibilidad bastante contra los Osasuna, la verdad. Ás veces dá unha sensación de que sí que hai esas distancias entre as liñas, pero ainda así continúan intentando sacar o balón dende atrás en moitas ocasións, non? É unha cuestión que a min pareceme un pouco difícil de comprender, non? Porque iso ocorre deste xeito, cando pois ás veces é certo que pegar un patadón arriba pois está ben para desatascar un pouco as cousas que non están a sair ben, non? Un pouco contrario, me parece, non? Falabas tamén que moita xente criticou un pouco iso, ¿no? Que así como noutros partidos sempre pedíamos a Radu que sacase un pouco máis en longo, se xogase de outra maneira, aquí, máis que saque en longo, foi un abuso un pouco de despexar, non? Moitas veces cando se podía ter xogado, pero tamén quero lembrar que aínda que fora un partido onde, bueno, quedou máis deslucida polo tema da victoria, sí que tivo dúas paradas de mérito. Sobre todo unha, Sobre todo unha prácticamente a bocaxarro case que sumamos a iso ao penalti, ao mellor estábamos falando, ¿no? de unha derrota por 4-2, ¿no? Pero claro, nese fútbol ficción que sempre decimos, todos os detalles contan, ¿no? Penso que esas dúas paradas de mérito tamén foron importantes, ¿no? Pero sí é certo que ás veces abusou un poquinho dese despexe así sin máis, ¿no? Ás veces fixo do despexe porque non sabía se podía coller o balón coas mans ou non quería arriscar. Non quería arriscar, certo, sí. Claro. Pero yo no hablo tanto de despeje como de teniendo el balón en la mano, el controlado, busca muchas veces a Borja, busca a alguien arriba rápido y hace un pase directo que no me parece mal. Creo que tiene calidad, Radu, para poner el balón ahí cerca del atacante. O sea que es otra cualidad de todas las que ya conocemos de Radu, ¿no? Me parece que es inteligente buscar, si eres capaz de poner el balón cerca del delantero, buscar ese
esa opción. Y en este partido contra Osasuna me llamó la atención que lo hizo varias veces eso. Entonces, bueno, pues mira, es otra opción para partidos que se te atascan, poder buscar ahí... E a presión do Osasuna era... presionaron moito, A presión era moi boa. Sí, la primeira parte, sobre todo, a presión... Cando os equipos presionan tan arriba, Joaquín, sair co balón sempre controlado é un pouco complicado e un pouco perigoso, ¿no? Cantos balóns recordades que tocara Damián? Que nada. No. Claro. Decías, Fer, perdón. No, que el tema es que si consigues hacer eso con un equipo que te presiona tanto, si eres capaz de sacar el balón jugado, entonces aparecen los espacios. Pero claro, esa primera fase es complicada de hacer. A quen tiñamos atrás? A Edu, a Manu Fernández, que tampouco tiñamos a... Sí. Pero tamén penso que esa é outra cosa que nos están xa a facer moi de sistema, non? Eu penso que xa os equipos saben que non xogamos cómodos con esa presión tan forte, non é o primeiro partido, non o segundo e o terceiro, onde nos xogan desa maneira, onde temos que loitar cunha presión moi salvaxe que non somos quen de quitarnos de encima, non? É todo o contrario, canta máis presión, máis capacidade de non estar concentrados e máis ocasións, non, de cometer eses erros, non, forzados dos que antes falábamos, non? Pero penso que tamén son cousas que se teñen que pensar, non? Que é verdade que xa nos coñecen, perfecto, pero tamén a labor dun adestrador pois ter estrategias para intentar mudar un pouco, non, ese tipo de cousas que non te saen ben, non? Pero sí é certo que os equipos que nos dan problemas sempre é porque aplican esa presión tan elevada, ¿no? tan forte. Dúas cuestións rápidas. Unha sobre Jutgla. Despois deste dobrete, que agardades dun Jutgla pois xa sen esa presión que xa se quitou de enriba prácticamente con vaguas nos ollos despois de marcar estes 2 goles? Bueno, yo espero que tenga más suerte. Ella lo había intentado, estuvo muy cerca de marcar ya en partidos anteriores, contra el Betis, por ejemplo, en otras ocasiones. Y realmente le faltaba suerte. Él está en el sitio para marcar, lo decía antes Jorge, hay que estar en el sitio, y estaba en el sitio. Le faltaba un poco de, suerte y puntería. Entonces yo creo que esto lo que va a hacer es que, que tenga menos ansiedad y que confíe más en sí mismo. Yo creo que van a entrar más de Jutgla, evidentemente, y destaco otra vez el trabajo que hace fuera de lo que es los goles, ¿no? Porque el partido anterior dio un pase importante en la jugada del gol. Entonces, al final colabora con trabajo. Es verdad que físicamente a lo mejor llega un poco fatigado al final de los encuentros, pero pues que se le cambie antes. En todo caso, creo que ahí hay delantero goleador y delantero trabajador, igual que lo es Borja, por ejemplo. Correcto, sí. Sí, a única dúbida que teño é que que tamén está ben, non pode xogar e non vai xogar todo Borja, pero se a súa posición ideal en banda ou de 9 neste esquema. A única dúbida que teño en ese sentido, pois claro, Borja, para min non podemos sentar a Borja ahora mesmo, é o xogador máis en forma do equipo en ataque. Está ben que aparezcan outros xogadores. Jutgla estaba xogando moi ben, a presión, el non negocia o esforzo, que eso sempre imprescindible. Presiona, desgasta os centrais, fai todo bastante ben, un xogador de moita calidade que creo que ten nivel de sobra para ser titular en primeira división nun equipo media alta táboa. Está ben xa que outra xente que non sexa que se chame Borja ese apeli de Iglesias marque gol, porque que Pablo Durán, Pablo Durán, a mí un xogador que teño que recoñecer que desesperoume no inicio de temporada, pero que alegría que este comezando xa a marcar, comezando a ser incisivo, como era o ano pasado, que veñan os goles de Aspas, de Pablo, eu creo que nese sentido o equipo está empezando xa a mellorar ese primer mes de competición que ninguén marca un gol, solo Borja Iglesias, menos mal que non rateamos co Betis, porque pudimos quedarse en Borja Iglesias tranquilamente. Sí, esa capacidade, digamos, de traballo que ten Jutgla, penso que combinando ambas cousas, moito traballo en todas as posicións, non? Comentaba alguén nun destes últimos Barcelestes que por exemplo, un xogador que baixa tamén moitísimo a defender, que se encarga moito de outras labores, non máis feas, por así decir,
pero que ten moita caridade cando se relaxa, non? De feito, a mí outro día sorprendeume bastante, bueno, non é a primeira vez que me sorprende porque eu non sei que tipo de estatísticas utilizan para asignar estas cousas dos MVPs, dos partidos nas retransmisións, pero que no partido do outro día o MVP fora Budimir, a mí me parece claro, algo que quería ver un pouco esos datos, non? Porque penso que se houbo un MVP no partido do outro día por esa capacidade de traballo integral, pois tivo que ser Jude Law, non? Que penso que se continúa por ese camiño o que decía Joaquín antes, non? Que non podemos depender solamente deses xogadores. E penso que Jude Law ten boa combinación con eles, non? Que non é un xogador de decir, pois, teño que quitalo porque non podo combinalo con Borja ou con outro. Penso que combina bastante ben por esa capacidade de traballo que penso que ten moitos máis recursos dos recursos que pode ter, por exemplo, Brian, non? Penso que Brian é máis un traballo moi concreto, Jude Law ten máis recursos para facer outras cousas. Pois eu, como vos dicía antes de comezar a emisión, teño unha xuntanza do Faculty Senate, que é unha especie de reunión de profesores aquí na universidade, e teño que ir, porque ese tipo de reunións nas que realmente non se fai absolutamente nada, pero hai que... Esos son mellores, entón. Hai que facer acto de presenza, non? Entón, vou deixar a dirección do programa nas mellores mans, que son as de Fernando, e vou dar rapidamente as puntuacións, e despois xa Fernando dirixe o programa. Eu vou ter un ollo no programa para ir metendo os comentarios da xente. A pesar de ter esa reunión, pois, podo levar a miña computadora. Menuda reunión, Antón, menuda reunión. Vas a hacer como cuarto árbitro, levas o ordenador e podes sí. metendo cousas. Efectivamente. Claro. Pero un pouco máis efectivo co cuarto árbitro, agardo. Non na reunión, senón no programa, porque na reunión estarei aí para facer acto de presenza. Pero eu sei, Jorge, que ti comprendes do que estou a falar, porque... Totalmente. Eu tamén levo ás veces o iPad a algunha reunión desas. Eso internacional. Estou a tomar notas, pero non son precisamente sobre a reunión. Bueno, un punto para Durán, magnífica definición, nun momento necesario, preciso, e os 3 puntos importantísimos pro Celta nun partido pois moi extraño, moi difícil, moi raro, surrealista e con victoria. 3 puntos para Aspas porque el entra e de novo pois volve a revolucionar todo absolutamente con esa visión de xogo que ten, que só ten el. Hai outros que teñen outra visión de xogo, pero a súa é a súa. Como dicía Jorge antes, é unha casa, cando vin iso, dixe, increíble, non? E os 5 puntos, pois, pro que tería que ter sido MVP, nada de Budimir. Para min, Jude Law foi o MVP do partido. Importantísimos os 2 goles no partido, pero tamén para el personalmente, e penso que merece, sen ninguna dúbida, os 5 puntos. Así que 1 para Durán, 3 para Aspas, 5 para Jude Law. Un placer estar con vos, Jorge, Joaquín, Fernando. Vos seguide aí o tempo que tedes, e Fernando queda a dirección de todo isto. Ata a vindeira semana, agardo que cunha vitoria do Celta fronte ao Levante. Un abrazo, Antón. Chao. Chao. Bueno, a ver, ¿quién tiene claro ya los puntos, Joaquín o Jorge? Eu quería decir unha cousa, que sí. Como podes darlle o MVP dun partido a un tipo que fallou un Panenka? Sí, tal cual. Es que me lo quitaste de la boca. Lo iba a decir yo, ¿eh? Eso fue espectacular. Pierde toda la credibilidad con ese penalti. Bueno, outra mostra máis da que a democracia non funciona, ¿eh? Tal cual. Sí, porque el MVP, si no me equivoco, lo eligen los telespectadores. O sea que... Eu nunca votei. Creo que sí, non sei se logo fixo de alguna maneira, pero penso que sí, que unha cousa de... Dan 4 opcións. Un voto, sí. Dan 4 opcións. Pero aparte que é ridículo, porque empezase a votar o MVP no minuto 65. Bueno, vamos a ir votando minutos... Pero vamos a ver, se agora marca un hat-trick Pablo Durán, sí. Que vamos a darlle o MVP a Mingueza. Por favor. Non sei. Pero sí, coido que pode ser que algo que podes votar na aplicación ou tal. Vamos, teño partido na tele aí e non fago nada máis. Ponen el código QR y te dan la opción de votar. Pero bueno, coincido contigo. O sea, Budimir pierde toda opción de ser MVP desde ese momento, desde que afortunadamente tira
tira ese penalti por fuera, ¿no? Realmente, o sea, pierde todo el crédito. Entonces, tus puntos son para, Joaquín. Vale, voy a dar un punto de likes. Creo que estuvo muy traballador. Creo que fue un partido muy... bueno, no diría infravalorado, pero no se comenta. Para mí, Likes hizo un derroche físico impresionante otro día en Pamplona. Y luego, pues, vamos 3 puntos para Aspas e 5 para Jude Glad por los motivos que comentou Antón. Jude Glad por los 2 goles. Pensei en Borja Iglesias tamén, que o pase moi bo, que deixa a Jude Glad, pero bueno, claro, a definición é tan impresionante que vamos, que a asistencia queda no olvido. O sea que sí, 1 punto e likes, 3 puntos Iago Aspas por a señalidade da asistencia no terceiro gol e 5 para Ferran Jude Glad. Ahí está. E Jorge? Pois eu teño claros os 3 e os 5, que neso coincidimos, ¿no? Penso que os 5 puntos do partido teñen que ir para Jude Glad por todo o que falamos, por eses motivos, ¿no? Penso que foi realmente o xogador diferencial e tamén pola mesma razón os 3 puntos pois tamén van para Aspas por ese motivo, non xa non é solamente o feito dese pase magistral, senón que segue sendo un xogador determinante cando sai ao campo na medida en que ten sempre o campo na cabeza e consigue facer cousas e ver cousas que ninguén máis ve dese xeito, non? Como decía Antón antes, outros ven outras cousas, non? Tipo Mingueza ou tipo Borja Iglesias, que ven cousas, espazos, historias, pero esa capacidade de xogo global que ten Aspas, pois, aínda que xogue 10 minutos, son 10 minutos brillantes, non? E o punto, pois hai moitos candidatos este partido. Penso que os que dixeches vos, pois concordo. Poderíamos dalo tamén a Mingueza, porque penso que entrou e foi un responsable da maioría do Celta claramente. Hai máis xogadores, no, que tiveron feito cousas boas, pero vou insistir en salientar, aínda que non fose nos 7 últimos partidos, pois sempre lle dera o máximo a Radu, e penso que o punto tamén vai ir para Radu por esas 2 intervencións que tivo importantes e por esa historia de decir, vale, a Porta está calmada, está tranquila, este ano non temos problemas mentres non se lesione nese apartado, e penso que tamén premiar un pouco ese traballo constante, ¿no? Esa constancia que estamos a ter nese apartado. Neste partido tamén foi providencial, non? Porque, bueno, no gol, no penalti, pois, bueno, como os penaltis, ás veces, pois, te enganan, non podes facer nada. No segundo gol, pois, ese bote, pois, tamén despistou un pouquiño, aínda que estaba colocado ben, pero esas 2 paradas de mérito, sobre todo a segunda que falamos antes, pois, lle falle merecedor dese punto. Vale, pues ahí quedan. Yo antes de dar los puntos, voy a remarcar lo que decías antes, Joaquín, de Ilaix, ¿no? Ilaix ha encontrado finalmente una regularidad bestial, ¿no? Es decir, el esfuerzo físico que hace lo sigue haciendo partido tras partido y juega de media punta, de repente vuelve un poco hacia atrás, de repente aparece en otro lado, es tremendo. Y además lo hace con acciones provechosas, no como el año pasado que aparecía y desaparecía. Entonces, realmente hemos encontrado un Ilaix este año brutal, un Ilaix omnipresente y realmente que nos dure, porque realmente está entonadísimo y ese es el Ilaix que todos queremos y que realmente, bueno, pues está dando al Celta una estabilidad que falta hace. Paradójicamente, no voy a meterlo en puntuaciones en este caso, pero quiero remarcarlo porque efectivamente me había olvidado de él y tú lo has puesto ahí sobre la mesa y con toda la reunión. Amagaba Antón con volver. Se ve que no le gusta que yo mande. Pensé que era Ilaix. ¿Verdad? Apareciendo ahí otra vez. Bueno, vamos entonces a empezar en este caso desde abajo. Voy a dar un puntito para Aspas, ¿vale? Bueno, pues en este caso por esa acción y porque siempre está ahí presente, pero en este caso le doy un punto porque los otros dos creo que no se pueden cambiar, ¿no? Un punto para eso por lo que decimos siempre, ¿no? Esta vez, bueno, pues con ese pase realmente pone al Celta ahí en ventaja. Y ese pase, ¿cómo es posible ver ese de neocampo? Sí. Y además, con la tranquilidad de salir en un partido
claro, en un partido muy igualado, muy tenso, sale y realmente no sale revolucionado, sale muy concentrado y con la calma necesaria. Entonces, eso tampoco es fácil, ¿eh? Entonces, bueno, yo creo que Aspas vale mucho ahora mismo por la cabeza, que yo decía antes, la madurez que tuvo futbolísticamente, aunque un poco tarde le llegó al final, y nos estamos aprovechando de eso. Y ya no solo futbolística, la madurez mental. Y eso en este partido yo creo que fue tremendo para poder ver ese espacio que no lo ve casi nadie, ¿no? 3 puntos para Radu, ¿no? Yo creo que hemos encontrado efectivamente el portero, lo ha vuelto a demostrar y ya nadie habla de la portería. Entonces yo creo que esto es tremendo, la noticia de Radu otra vez. Voy a ponerlo ahí como merecedor de los 3 puntos. Y Jutla, ¿no? Evidentemente 5 puntos para Jutla, pues por lo que hemos dicho, ¿no? Ya no me repito, ¿no? El trabajo que ya llevaba haciendo hasta ahora y las ocasiones que no había podido marcar, bueno, pues esta vez han dado sus frutos y anda que si llega a marcar ese gol que decíamos Jorge antes de los 2 regates, pues entonces ya se cae el estadio de Pamplona, pero para mal, ¿no? En ese caso. Para mal, sí. Entonces, bueno, ahí está, ¿no? 1 punto para Aspas, 3 para Radu y 5 para Jutla, ¿no? Y si os parece, no sé si queréis hacer algún comentario sobre este partido y si no, hablamos rápidamente de los 2 próximos porque vuelven a ser casi seguidos, Copa y Liga. La Copa nos vamos a Asturias a visitar al puerto de Vega, un equipo realmente que yo creo que es de las categorías más bajas que nos podían haber tocado. En este caso hemos tenido suerte, creo, y vamos a jugar en una zona que se llama Navia, como la Navia que está aquí en Eso de y Navia. vamos a ver qué pasa. Yo entiendo que va a ser una ocasión para jugadores que juegan poco. Yo creo que Eidú puede que vuelva a jugar. Jugadores a lo mejor que casi no están jugando. Cervi también. Y bueno, yo creo que realmente tendremos un jueves tranquilo. ¿Cómo veis este partido de Copa, Joaquín y Jorge? Pois eu tería cuidado, porque eles ten a Richie e a Manute, que son 2 xogadores moi perigosos, que non teño ni idea. Dije yo, que documentado está. No. Pois mira, eu que algo coñezo as categorías baixas porque teño algunha familia que xugou, de feito teño o fillo dun primo meu foi porteiro moitos anos, además de adestrador, pois de equipos. De feito, ano pasado non lembro quen foi, pero estaba xogando no Atlético Lugones, que xugou con, non sei se foi co Atlético Madrid, me parece, un destes en primeira volta. Pero, bueno, Porto de Vega é un equipo pues, pequeno, evidentemente non tería que dar ningún problema nesta primeira eliminatoria, non? A rolda, ou como se chame agora. Pero, bueno, penso que é un momento tamén para o que dicías antes, non? Para intentar sacar xogadores que non estean, digamos, ao 100% noutras competicións e ver un pouco que o que pasa, non? Eu sí penso que non, que salvo que pues, a sorte vaya da nosa man, no? Cheguemos máis adiante, non vai ser a Copa do Rei este ano unha competición pola que o Celta aposte algo, non? Eu penso que se continuamos cun bo ritmo en Europa imos estar aí ata o último momento e a Copa non penso que sexa a competición importante. Non pode ser tamén un momento para sacar, pues, para probar algún xogador novo, non? Que se poda aproveitar a ver como funciona, pero bueno, tamén é verdade que nestes momentos, aínda que en categoría diferente, alguén mencionaba antes o Ourense está agora mesmo gañando 3-2 a Oviedo, que é un equipo de primeira división, está na prórroga e van 3-2, Ourense Club de Fútbol gañando a Real Oviedo no minuto 100 e pico, ¿no? do partido. A Copa é o que ten, non? Este formato tamén interesante, porque pode dar algunha sorpresa de cando en vez, pero bueno, penso que vai ser para o Celta e os intereses do Celta pues de facer experimentos e ver pues que se pode facer de cara a probar xogadores, non? Sobre todo. Penso que non vai haber moito problema. Que quero facer unha pequena reflexión de... Claro, porque eu estou de acordo que se preguntas a Giraldez que competición vais a centrar menos este ano, sabendo que todas son importantes e tal, eu creo que el dirá que bueno, que quizá esa Copa que vai de bueno, que se ten que rotar moito, rotarán en Copa, pero estaba pensando eu que salvo en portería,
non vexo un descenso a nivel clarísimo ninguna posición, porque ti podes sair a xogar, pois eu que sei, contra o Zaragoza en octavos de final de Copa, tal, con Iván Villar, Manu, Joel Lago, non sei, Javi Rodríguez, tal, e no medio campo un Damián, un Miguel Román, creo que o equipo vai xogar parecido, Sí. A calidade de arriba, pois suporto, por suposto, non o mesmo que xogue Borja Iglesias, que xoguen Suetper e Pablo Durán, que decir, son dos xogadores tamén vos de bo nivel, pero creo que temos un plantel para incluso que xogando os secundarios, como ademais van a estar van a ter non van a estar fríos, por decirlo así, xogan cada 2-3 partidos. Na xestión, estas rotacións creo que manteñen a todos os xogadores en forma. Sí, bueno, y el gran mérito de Giral no es solo rotarlos, que rotar es fácil, lo puedo hacer yo, puedo claro. rotar. El gran mérito Sí, de Giral es que jueguen parecido a los que juegan habitualmente. Exacto, Ese es el gran exacto. mérito de Giral, que no se nota. Antiguamente, cuando en Copa metíamos a 7 nuevos, el partido era un desastre. Daba igual el rival, que fuera bueno o malo. El Celta estaba desdibujadísimo y ahora no pasa eso. Entonces no es solo rotar, es rotar y cómo los que entran están igual de enchufados y de conectados y de agrupados en cuanto al juego que los demás. Entonces, ese realmente es el gran mérito que tiene este entrenador, ¿no? Que realmente el otro día hablábamos de él pues como uno de los mejores de la liga y de los más jóvenes, ¿no? De todos los jóvenes, yo creo que es de los más destacados, ¿no? Entonces, ahí tienes razón, Joaquín, que realmente no se nota mucho, entiendo que un poco se puede notar, sempre, pero no hay un descalabro del juego cuando Giraldez hace esas rotaciones. No. Claro. De feito, está ben que o destaques, porque sen ir máis lonxe, eu lembro partidos de Copa nos meses de Benítez auténticamente infectos, ¿no? Un xogo realmente horroroso, ¿no? E chegamos lonxe, E chegamos lonxe. Tampouco é así. A veces o fútbol é tremendo. Bueno, vamos a hacer una porra. Es complicado hacer una porra para la Copa, porque realmente está primera eliminatoria. Firmamos a de Jaime Soto, todos, sí. un 5. Puso que marcaba Villar propia porta. Pobre Iván, hombre. Pobre Iván. ¿Tú qué resultado pones, Joaquín, en la Copa? Para a de Copa, non teño ni idea. 0-4. Sí. 0-4. 0-4. Dices goleadores, ¿te atreves a decir goleadores? Eu atrevo a decir nomes, pero Jones Abdelawi, 2, un Brian Zaragoza, non o vai a celebrar así en plan chulito, vai marcar un golazo, tal, vai mirar o chan, tal. Como contra la selección de Orense, ¿no? Que marcó un gol. Exacto. Sí. Ese estilo. Os de Jones, un de Brian. Tamén podes decir que marca un Iván Villar de cabeza. Exacto. Un córner, ¿no? Así a lo loco. No. Tenemos que tomar en serio Prado de Vega. ¿Qué división é? ¿Qué división é? Autonómica. Es autonómica. No sé qué división, pero autonómica, sí. Autonómica. Sí. Bueno, pues terán o partido das súas vidas. De feito teñen que xogar en Navia porque o propio campo do Porto de Vega é un campo moi pequeno, é un campo tipo como cando aquí vamos xogar cos nosos fillos a Sálvoma ou é unha cosa dese tipo, caben, creo que eran 500 persoas, unha cousa así, é un campo moi pequeno. Entón van ao campo do Navia, que xoga unha categoría un pouco superior e xa pues, caben 3.000 persoas, unha cousa pues, máis de... Sí, este típico, a Liga Autonómica xa as afeccionados son os familiares dos futbolistas e pouco máis. A non ser que sea quero decir, un equipo unha categoría moi baixa. Eu pensaba que era un poquinho máis, pero claro que Autonómica xa estamos... Pero bueno, ole, mira, agora mesmo tamén, non sei como van, pero a Tainá tamén estaba empatando o Tordesillas co Burgos, e o Burgos é unha división, co cal a veces... A diferencia de motivación tamén, claro, estes os equipos de primeira, por suposto, nun partido normal, tes como un 99% de posibilidades de pasar, ou 1%, pois que unha xogada gol parada ou que por intensidade e tal. Estos son 11 xogadores que saben xogar, porque para chegar a Autonómica ti sabes dar, obviamente estás longe de ser un profesional do fútbol, pero sabes xogar o fútbol, tes que un balón parado tal, e logo pues estás aí 90 minutos da túa vida con unha motivación impresionante e podes chegar a competir.
moitas veces a maioría, pois claro, marcanche 3, 20 minutos e saca. Sí, algún resultado dese tipo, ¿no? Pero bueno, a min que conste que me gusta máis este formato que hai agora de un partido único Sí, na claro. casa, que non Sí, sí. penso que iso é o que ten que ser a Copa, que tamén é unha cousa que se facía noutros sitios, ¿no? E aquí non se facía, penso que eso de volta é un erro ata que incluso ata o final, salvo eu podo admitir, se queres, pois semifinais, non? Pero ata ese momento penso que o tema do partido único me parece que é o que dá e o que permite pois que podan pasar cousas, non? Inesperadas. Eu subo a aposta, eu faría como a FA Cup, totalmente aleatorio. Se toca un Real Madrid-Barcelona en 16avos, en primeira ronda. Sí, pero a xogar. Sí, que eso é o que é sorteo puro. Eso sería máis bonito, sí. E Jorge, tú que resultado imaginas en Oviedo, en Navia? Pois é unha cosa complexa polo que decíades antes, non? Porque o mesmo ti podes decir 0-6 e pode ser 0-2, 0-5, non me atrevería a dar un resultado porque nestas fases da Copa é complexo ni cando menos goleadores, non? Xente que marque. Por decir algo, pois imos decir 0-5, se queres, pero non me atrevo a decir goleadores. A decir goleadores, ¿no? Son demasiados. Sí. Bueno, yo voy a subir la porra, yo voy a decir 0-7 y yo creo que algún gol lo va a meter Abdelawi. Decía antes ahí Joaquín que podía jugar, yo creo que va a jugar. Sí, y tiene ganas, el chico tiene ganas. El otro día, bueno, tuvo esa desgracia de no ser capaz de meter esa clara, que hubiera cambiado mucho las cosas, pero bueno. Ten vos detalles, Ten vos detalles. Sí, penso que ese gol podría ter sido como o de Jutla, ¿no? Un gol, se entra iso, o ánimo do chaval cambiaría tremendo, ¿no? E como ti diste vos detalles, aínda pois lle queda moitísimo por madurar, pero claro, precisa de un momento dese, ¿no? Tamén lembro que, se non lembro mal, non foi nun partido de Copa onde Fer López tamén se empezou a soltar e comezou a... el año pasado. Sí, el pasado, foi que marcou 3 goles en Salamanca, pudo ser? Creo que sí, en Salamanca, en el Mántico, sí. Sí que me suena. Jorge, ti que sigues a Premier, que tal van os Wolves? Pois pues mira, agora me pillas porque non vin o resumo da semana pasada, pero melloraron un pouquiño en canto aos últimos partidos, pero non saíron aínda da parte baixa. Penso que tiveron, aínda non acabaron a primeira victoria, se non lembro mal, non? Están bastante flouxos. Penso que mellor farán algo de caixa agora en decembro con algún movimento cara fora, porque non son candidatos ao descenso bastante importantes este ano, ¿no? Ti traerías a Fer López cedido ahora a Vigo outra vez? Hombre, evidentemente nos falta alguien que filtre balones ahí, y Fer López evidentemente sabe hacer eso. Yo sí lo traería cedido, pero bueno, sigo pensando lo que decía yo hace tiempo, es decir, el fichaje para mí del Wolves sobre Fer López es arriesgado para ellos. Yo creo que para el Celta es una muy buena operación, 21 millones creo que fueron, y es un fichaje arriesgado para ellos, que entiendo que el dinero les puede sobrar, porque en la Premier el dinero se reparte de otra manera, pero que no deja de ser arriesgado. De feito, eu pensaba que iban vender que o Newcastle ia comprar a Larsen, finalmente, foi un tema de cartos, os Bulls pedían bastante máis do que o Newcastle quería pagar, pero non sei se esa venda se poderá facer agora en decembro, porque penso que non está un pouco a xustar, non? Está baixa agora a estrandarse, porque se va co equipo tan mal, pois claro. Sí, está ahora sí que é un momento de venta baixa, sí. Sí. Pues este partido que va a ser el próximo jueves a las 7 de la tarde en Asturias, en Navia, vamos a ver si el Celta, bueno, pues por lo menos empieza bien en esta Copa, lo tiene todo muy, muy a favor, ya no solo la moral que ha cogido en Liga, sino también el rival que le puede permitir, bueno, pues lucirse, ¿no? Y luego llegará la Liga, y ya con esto vamos terminando, con el Levante, un equipo que más o menos, si no me equivoco, está a la altura del Celta ahora mismo en la tabla de clasificación, y que evidentemente es una buena ocasión para seguir puntuando. Yo no lo he seguido mucho al Levante en este caso, pero evidentemente ahora mismo, tal y como está el Celta, es un rival a nuestra altura asequible y bueno, ¿por qué no seguir puntuando en este caso fuera de casa? Joaquín, ¿cómo ves ese próximo rival liguero?
Pois mira, eu do Levante coincidime, era un día que estaba viaxando, estaba no aeroporto e púxeme o Levante Barcelona, que remontou o Barça Sí. con gol de Lamine Yamal. Mm. Ou non lembro, se foi Lamine Yamal agora, pero sí que remontou o Barça ao final. É un equipo que xoga moi valente, xoga moi ofensivo, ten un par de xogadores moi interesantes. Se non, creo que Lin, que o seu mellor xogador, un dos mellores, está mancado. Carlos Álvarez, agora estou mezclando, quizás, pero é o único que vin deles. Escoitei que é un equipo moi ofensivo, cunha proposta de fútbol atractiva, pero bueno, creo que é un tipo de rival que, se o Celta está inspirado, podemos xogar moi ben contra eles. Ogallá a cousa vaya ben, porque, bueno, é certo que comenzaron bastante ben a tempada, como ti dices, están nesa situación, na metade de táboa, pero bueno, xa sabes que estos equipos que ascenden ás veces teñen baixóns, tramos malos de tempada e tal, esperemos que contribuirá a que empece. No es mal campo el del Levante para el Celta. Últimamente ha sacado puntos de vez en cuando. Sí. Eu penso tamén que pode ser un bo partido para conseguir empalmar 2 vitorias en Liga. Outro día o Levante ia gañando no minuto 20 e o Mallorca empatoulle como no 80, unha cousa así, co cal, bueno, o moral tampouco está moi aí. E por xogo penso que é un equipo que podemos, pois, o mellor, bueno, ter un resultado interesante, ¿no? E se xa consideramos iso, penso que a moral tamén cambiaría bastante, ¿no? Pode ser asequible, realmente. Por o tipo de xogo que está desplegando, non nos vai mal. Vindo sobre todo o partido do outro día, ¿no? Que penso que para mí o partido do Mallorca, vendo como nos xogamos tamén, é un partido que bueno, que a nos pode ver tamén esa idea de que podemos, pois eso, quedar o mellor, pois un 0-3, un 3, un 2, unha cousa así. Pode ser un bo campo para que esta xente que está que neste partido pois despegou acerto, pois que consiga ter ese acerto e se pode ser cun tipo de xogo un pouco mellor, pois perfecto, non? Ahora que dice resultados, Jorge, vamos a afinar. Afina ahí un poco el resultado y ajustame ahí una porra y vamos a empezar contigo la porra en Levante. Pois eu penso que podemos ter o mesmo resultado, un 3, penso que factible, non? Aínda que eu si penso que tamén ten que chegar o partido onde teñamos a portería cero, pero penso que non vai ser desta. Non vai ser porque creo que aínda temos eses despistes de axustes que non están ao 100% aínda arranxados. En calquera xogada como outro día, pois se te marcan no 22 ou unha cousa así, pois pode ser esa historia, pero si un 3 penso que pode ser un resultado importante. ¿Un 3 goles de? Pois goles de vai repetir Yudulá, penso que está de dulce e pode marcar outro gol máis, e penso que Borja Iglesias pode marcar tamén, e Aspas. Y Aspas, vale. Bueno, Joaquín, ¿te damos tiempo a pensar el resultado o no tuviste tiempo? No, xa está todo xa pensado e reflexionado. Eu creo que vamos a empatar. Creo que vexo un 2-2. 2-2. Porque creo que non somos moi mal. Eles é un bo equipo ofensivo, e non somos un desastre en defensa. Entón creo que non vexo todavía a defensa do Celta carburada. Yo creo que ya fuimos más desastre de lo que somos, Bueno, que sí, a peor era complicado ir. Pero teño que decir que agora estaba revisando o plantel, teñen un xogador que estivo, é o xogador de moda na Liga ahora mesmo, o Eta Ellón, que xogou no Villarreal. De feito, non sei se xogou contra nós nesas primeiras jornadas e agora está cedido no Levante. Un xogador parece ser moi prometedor e tal. Escoitei comparacións incluso con Samuel Eto'o e tal, que son palabras maiores. Saberemos, non? Se queda Samuel Eto'o ou Samuel Etín. Pero sí, creo que vai ser un partido con bastantes goles, moi aberto, e que vamos a empatar ali. 2-2 e goleadores, vou decir Aspas e Brian Zaragoza.
Venga, ahí queda la puntuación y yo voy a ser más optimista. Yo sí que voy a decir que vamos a dejar la portería a 0. Voy a poner un 0-2 en este caso, con 2 goles de Brian Zaragoza. Creo que ya le toca a él, bueno, pues digamos, estrenarse en Liga. Ya lo hizo Jutgla. Esto ya está, ya los méritos están cayendo. Yo creo que le toca a Brian estrenarse y vamos a conseguir ganar por 0 goles a 2, lo cual yo creo que le va a dar más tranquilidad al Celta. Vamos a ser positivos. Y a vosotros, oyentes, que veo que estáis por ahí también pendientes de si hacíamos o no porra en Copa, que sí que la vamos a tener en cuenta. Vamos a hacerla también en la Liga y ya podéis dejar, bueno, cuando acabe el programa, lo podéis dejar en YouTube, en los comentarios, vuestro resultado y los goleadores. Luego hará Antón el recuento pertinente, que el profesor es él, además de Jorge, y ya os dirá las puntuaciones finales. Y bueno, yo recordaros antes de despediros que el Bar Celeste lo podéis seguir en Instagram, @elbarceleste, en Spotify, en iVoox, en Facebook y por supuesto en YouTube, donde cada vez, bueno, pues somos más esta comunidad del Bar Celeste. Y bueno, un poco por ya ir despidiendo, Joaquín, en este caso, gracias por estar ahí. Estuviste el otro día en el Bar Express, casi 1 hora de programa con Antón después de ese subidón en la Liga. Y bueno, estás encontrando huecos para estar, o sea que gracias por hacerle un hueco al Bar Celeste. Nada, moitas grazas pola invitación. Sempre un placer estar por aquí. Fer, temos que pensar o de facer TikTok, Un TikTok do bueno, a ver. Facer clips. De Can Antonio, se Antonio, os comentarios de Antonio, alguna cosa de Jorge, tal, pi. Sí, hay que hacer píldoras breves, ¿no? Píldoras. Bueno, grabaremos alguna de Antón, de Antonio cuando se enfada, ¿no? Cuando lo enfadamos un poquito. Eu tamén solto barbaridades por aquí, Aquí somos todos muy... Pero bueno. Pues lo dicho, Joaquín, gracias por estar nuevamente en el Bar Celeste. Te esperamos la próxima vez. Y bueno, ya un fijo, Jorge, como siempre, pues gracias por estar ahí ya cada martes a las 8, que también vemos que el horario se digamos, adapta bastante a tu calendario escolar. Sí, la verdade é que este ano, aínda que, bueno, de cara ao segundo trimestre, terei aí un par de meses con algunha clase de máster polas tardes, depende dos días, pero creo que son os xoves, co cal penso que este ano vou ter certa sorte cos másteres, cos martes, e coa cita do bar. Eu encantado de poder estar sempre que sexa posible, agardo que sexa así cada semana. E a ver se podemos celebrar esa segunda vitoria. Esperemos que esos jueves no te fastidien los partidos de la Europa League, claro, con los... No, porque este ano estoy vindo por horarios coincide bastante ben, hai algúns que xusto teño antes, teño uns días clase de 6 a 8, outros de 4 a 6, como roto con o compañeiro que ten xusto o contrario, pois que penso que rotacións este ano o calendario beneficia. Pero quen tedes de rector? A Claudio Giraldes ali, con toda rotación. Podría estar. No, é que en vez de dar clases de 4 a 8 outro compañeiro máis eu pensamos que é un pouco palo, entón o que facemos é dar clases de 2 horas, entón o que facemos é rotar, damos 2 cursos ao mesmo tempo, pero en vez de facer 4 a 8, pois facemos unha semana un de 4 a 6 e outro de 6 a 8 para que non pringue sempre o mesmo de 6 a 8. Entón, bueno, funciona moi ben, realmente. Pues rotando, como siempre, las cosas salen mejor. Y palabra de Claudio Giraldez. Lo dicho, un placer, chicos, estar con vosotros. Y bueno, solamente me queda, pues eso, daros un poco el paso para que rematéis con ese perro celeste. Vamos allá. Bueno, por supuesto, gracias a toda la comunidad que nos sigue en directo y en diferido en el Bar Celeste, en las distintas plataformas. Bueno, chicos, vamos allá. Como siempre o de siempre. ¡Ala! ¡Celta! ¡Bravo! Muy bien, chicos. Bueno. Hay que pensar a Antón ahora, directo. Sí. Ahora le comentaré que hay que ir cerrándolo. Pero seguimos en directo, Fer. Solo sí. por lo que... Vale. Nada, lo dicho, chicos, gracias.
vamos ahora a cerrar aquí ya el programa en directo y nada, nos vemos en una semanita después del partido contra el Levante. Pues sí. Vale. ¿Cuándo jugamos en Zagreb? Después, el jueves siguiente, creo. Después, sí, la siguiente semana. La primera de Partido novembro. complicado, partido difícil. Exacto.